Faltan puntos de recarga para os vehículos eléctricos na comarca e infraestructuras que reclaman as marcas. Os profesionais destacan que na actualidade estes coches contan con autonomías de ata 700 km. O coche eléctrico está aínda lonxe de ser unha alternativa real aos vehículos de combustión, polo menos no Barbanza. A principal eiva e problema co que se atopan os condutores é a falta de puntos de recarga, aínda que pouco a pouco hai gasolineiras que están a incorporar estes postos para repostar enerxía. Algúnas gasolineras que si teñen postos de recarga, evidentemente son as mínimas, supoño que será unha tendencia, terán os seus estudios de mercado, aínda hai moito coche de combustión, pero bueno, terán que ir, a tendencia a iso é a desaparecer, co cual teránse que ir poñendo o día. Agora, a capacidade das baterías é maior, polo que tamén aumentou a autonomía destes vehículos eléctricos. Sempre as baterías o que tenden é a ter unha maior autonomía do vehículo e vamos a atender desde a automoción europea que eso se faga sempre aquí, non teñamos que recorrer a países foráneos. E afondou na autonomía actual que teñen os coches eléctricos. De 700, 800 km, gran parte da flota dos vehículos eléctricos, xa non é algo inusual. Hai outros condicionantes que igual é máis complicado que só a autonomía, non? Outra das dúbidas que asalta os posibles compradores é o tempo de carga que precisan este tipo de automóviles para estar ao máximo. O coche eléctrico hai moitos mantras que non son verdade ou que a xente fala deles por desconocemento, porque hoxe en día un coche eléctrico pode ter cargas ultra rápidas que en 15-20 minutos podes recorrer 80 km para situacións moi puntuales. Hoxe en día a xente sigue falando de tempos de recarga bestiales cando non é así, cando en 3 horas podes ter un coche cargado 100%, todo depende do sistema de carga que utilices, pero sí, hai moita desinformación e nese camiño estamos nós traballando para que o público teña a maior información posible para que poda acceder a esa oferta. O mes de abril non foi moi positivo en xeral para a venta de vehículos en Galicia, xa que as ventas caeron preto dun 3%.